I've been seeing, oh, I've been seeing your soul. Give me things that I wanted to know. Tell me things that you've done. I've been feeling old, I've been feeling cold. You're the heat that I know. Listen, you are my sun. Bueno, unha reunión de delegados, pues normalmente nos reunimos todos os clubes que vamos participar na regata e, bueno, fais un sorteo de calles de cara á regata, se fan os, bueno, si algún club ten algo que decir sobre a regata dese día, algún problema que poida surxir, algunha protesta por algunha alineación indebida ou algunha cousa destas, pois é o momento de facela. E bueno, sorteanse bollas, sorteanse as tandas, ou sea, as tandas veñen dadas da regata anterior. Entón, o único que se fai é sortear as bollas e bueno, calquera imprevisto que poida surxir, pois se fala na propia reunión. Bueno, montar unha regata non é só tirar 4 bollas nun punto e no outro, non? Pois o labor ven casi desde o inverno, porque desde que pides axuda económica para ter a disponibilidade de poder competir na liga e facer a regata, pois desde o inverno hasta o día que faz a regata un traballo pois intenso, desde montar o campo de balizaxe, todas as bollas tanto de terra como exteriores, e despois ter unha infraestructura de zodias para intentar controlar os barcos que poden atravesar ese campo polo que compiten as traíñas. Que máis hai que organizar? Pois hai que organizar un lugar onde están os delegados, onde están os xuíces árbitros, un lugar o máis cómodo posible para os patrocinadores tanto da liga como do club que organiza a regata, e a partir de aí pensar que o tempo acompañe e que podamos todos disfrutar da regata. Y tú, como delegado de Mugardos, ¿cuáles son tus funciones específicas? Pues eso, asistir a reunión, traeros a documentación pertinente, perdón, a documentación que hai que entregar no momento da reunión, e nada máis, bueno, mirar que todo esteña ben, que o campo de regata sexa o correcto, que bueno, que as medidas do campo estexan ben, que calquera cousa que poderá afectarnos á hora do resultado da regata. O representante do club nas regatas tes que levar a folla de inscripción, é o único indicado para falar cos árbitros, e a parte oficial do club leva a ti nas regatas. Pois a verdade é que sí, dependen moitas cousas á hora de poder facer unha reclamación por calquera cousa que poidera surxir ou tal, recai sobre o delegado. Que ter a normativa da regata sabida e tens que saber as normas nas que tens que representar ao club. De que sei eu, non? Tens que saber que se tens unha penalización nunha salida son os 5 segundos, tens que ter a normativa da Federación leída e sabida para saber o que tens que protestar. E, entendes? É obligatorio ter un delegado na regata. Sin delegado non sales. É o mesmo que así un entrenador na folla non se sale a remar.